Vou a comezar por unha anécdota. Como somos poucos, se queda entre nós, está aquí Noelia. Pois, vou na contar. Normalmente nos xurados, pois, non se abren as plicas. Evidentemente, gaña unha novela e as outras quedan ali en unha plica e eu me quedo sin saber de quen son. E moitas veces hai novelas super interesantes e que me encantan e que moitas veces quedan perdidas. Nestes 2 últimos anos pasoume con 2 novelas. Unhas hai tempo que tratei por todos os medios de localizar de quen era, pero non houve forma, e acabei poñendo unha mensaxe en Instagram un pouco críptica que só podería entender o autor a autora da obra. A ver se por casualidade poñíase en contacto comigo. Pasaron os meses, e pasaron 9 meses e por fin o autor, que se acaba de abrir o Instagram, empezou a seguir a xente das editoras galegas, supoño que tamén é seguidor de Ramón e das redes de Xerais e tal, me mandou unha mensaxe, non sei que, liches a miña novela, tal, esa mensaxe vai por min. Efectivamente iba por el. Esa novela publicarei agora en un mes, é unha novela que se titula Birken, de Diego Alfonsín, que xa ten unha obra publicada en Xerais, que gañou o premio Loeiro Rei hai uns anos. E outra das novelas que quedaron perdidas nun premio que a mí me encantou foi este Run Run. Pero o azar quiso que estábamos nese xurado Noelia máis eu, e cando regresábamos a Vigo, de volta, Noelia recibiu un audio no móvil de unha autora que vira xa en redes que engañara ese premio e que lle preguntaba a opinión, bueno, que opinara o xurado da súa novela por ter unha opinión. Cando dixo Noelia que a rapaza era de Ferrol, íbamos no coche e lle dixen a Noelia, esa ten que ser a rapaza de Run Run, porque estaba ambientada en Ferrol. Chamou a Ana nese momento e salí nunha conversa con máis libres de volta para Vigo de media hora, pois a novela quedou contratada e decidín publicala. Estou moi feliz dela porque foi unha novela que no premio a min me encantou, foi a miña aposta, pero, en fin, como pasa no xurado sempre, ao final se discuta ali sobre 5 ou 6 novelas de moita calidade os 5 ou 6 e logo, pois o xurado é soberano e anda que eu represente a editorial, pois o meu é un voto como os outros 4 membros do xurado. Estou felicísimo de ter sido editor de Ana e de publicada, que non fose unha desas novelas que a veces quedan perdidas. Teño un par delas máis perdidas por aí que nunca o autor ou autora se puso en contacto comigo, nunca as vin a volver en ningún outro premio, non foron publicadas por Xerais ou por calquera outra editorial, e dame mágoa. Supoño que moita xente a veces se presenta aos premios, ve que non gaña ou que tal, e decide non publicalas ou non rulala máis. Pero bueno, no caso de Run Run, pois vio a luz, cousa do que estou moi contento. Outro día nunha recensión que fixo da novela Fabio Rivas no Faro da Cultura, comentaba a recensión con un comentario dunha amiga que lle preguntaba que pasaba con esta novela, que a vira moita nas redes sociais, e que pasaba con ela. Será que a autora tiña moitos amigos e amigas e que por eso a publicitaban en redes, ou se a novela realmente estaba ben. Eu non dubido de que Ana ten moitos amigos e amigas que publicitaron a novela en redes, pero creo que, bueno, que houve un pequeno fenómeno con ela que foi correndo de boca en boca e que moita xente quedou sorprendida coa novela. É unha novela breve, aparentemente sinxela, pero de sinxela non ten absolutamente nada. Notase que Ana, a súa primeira vocación é a de poeta, porque ten unha lingua e un ritmo que é extraordinario. En fin, vamos a conversar ao redor da novela. Non sei se todos a lestes. Sí, sí. Bueno, sí, vale. No, se pode falar... Pois logo se pode falar, non hai problema por falar spoilers. Destripada. Sí. No, en fin, fala de moitas cousas distintas. Cando a presentamos outro día en Ferrol, a presentamos con Mario Regueira, que tamén é de Ferrol, e ten unha novela que publicou hai moitos anos que se chama Outono aquí, que recuperou Menino Morreu hai pouco. É unha novela que realmente ten moitas conexións con esta novela. Aquela novela de Mario, a historia de 2 irmáns, tamén hai unha parte que se desenrola fora, en Bruselas ou en Bélxica, non sei, sí, nunha cidade, me parece que en Liège exactamente, e bueno, vai moito tamén sobre as relaciones familiares, as relaciones filiais, esa pequena dependencia ou codependencia que a veces se produce entre os irmáns, e diso hai moito tamén nesta novela. A primeira cuestión sería, eu xa coñezo porque xa presentei con ela, xa falei moito con ela alrededor da novela, pero vos non o sabedes, de onde surde
inicialmente a idea da novela? Pois inicialmente a idea xorde de unha noticia no xornal, dunha historia dunha rapaza a que lle pasa unha situación moi similar a que lle pasa a protagonista, non? E a partir de aí, pois, a idea foi crearlles un mundo ás personaxes, non? Que deran un pouco explicación de como se chega aí, por qué, porque estas situacións non xorden así, non son espontáneas do nada, senón que moitas veces todas as circunstancias que rodean, non, a doenza mental ou todas as circunstancias socioeconómicas das persoas influen moitísimo na saúde mental e física, non? E naceu dai, e despois tamén de que ese primeiro capítulo onde Aldara chega á estación de autobuses e tal, pois foi ficcionei unha cousa que me sucedeu a min estando na estación de autobuses da Coruña, porque eu traballo en Coruña, pero sigo vivindo en Narón, entón por épocas fun en coche, en autobús, en compartir, xa provei todos os métodos, non? E unha vez estando ali na estación de autobuses de Ferrol veu unha rapaza moi guapa, moi... Bueno, eu recordo así como moi elegante, non? Moi tal. Me pediu, por favor, se podía chamar a súa irmá para que a fose a buscar á estación de autobuses de Ferrol, porque acababa de escapar dun centro. E claro, a min me impresionou moitísimo a historia da rapaza, e esa historia se colou aí na novela tamén, non? Entón, desa anécdota, dese punto, a situación que lle pasa a Uxía, non? Na novela, pois a partir de aí foi medrando, como digo, como unha folerpa, non? Foi collendo varios vieiros, e foi collendo como capas de lectura, non? Porque está tamén a cidade, se vai percorrendo con elas a cidade en distintos puntos, a arquitectura pois do barrio de Caranza, dos pisos do centro de Ferrol, tamén do polígono da Gándara, bueno, hai un percorrido pola zona. Deixaches o móvil a rapaza para que chamase? Non mo quixo, ela quixo que chamase eu, deu-me o teléfono E chamalles e chamei eu. Tal e como acontece na novela. Sí, eu non estaba comendo chicle de sandía, pero o demais sí. Sí, chamei eu, chamei así como... Mira, estou con unha rapaza que me di que é a túa irmá. Entón ela dixo, sí. A irmá xa sabía que... Xa estaba afeita esas chamadas. Supoño que sí. Imagino. Supoño que sí. Outra cosa que ten a novela moi chula que son a veces pequenos detalles que lees nas novelas e que che quedan aí prendidos, é que é unha novela moi sensorial. É dicir, hai sabores, sobre todo olores, que están presentes en toda a novela, ademais en escenas moi relevantes na vida de Uxía. Hai un biscoito que se queima no magnífico capítulo 4, que é o punto e a parte na vida dela. Logo hai o paquete de chicles, sí, que aparece ao comezo na estación de autobuses, nesa situación que acabas de contar, e volve a aparecer ao final. Hai tamén un intre en que nese capítulo 4 en Uxía lle está dando a nova ao pai de que ten un cancro por cuestión da asbestos, sí, do asbesto, e que vai morrer, que en ese momento Uxía, a protagonista, está comendo unha mandarina. E bueno, todo o desenrolo da acción que o pai lle está contando que se vai, que o que ten non ten solución, que a irmá de Uxía, Aldara, está na cociña coa súa nai facendo un biscoito que se lle acaba queimando de limón, que a recende a casa queimado e a limón. Bueno, sí, é unha escena moi sensorial, a mandarina, e hai varios detalles dese tipo na novela que a mí me deixaron maravillado, porque é unha escena terrorífica. A vida de Uxía muda nese momento, o pai lle di que vai morrer, lle di que ten que loitar por conseguir unha iniciación porque foron os dos asteleiros os que os mataron, e por outro lado lle encomenda que ten que facerse cargo da nai e da irmá, de Aldara, porque o pai se decata, e Uxía tamén, de que tanto a súa nai como a súa irmá son persoas, pois bueno,
cunha fragilidade mental existencial moi importante. O pai é consciente de que o golpe da súa morte pois vai a ser terrible para elas, e hai ese legado terrible que lle fai a filla de encomendarlle que ten que coidalas, e a vida de Uxía nese momento dalle a volta e queda destruída todos os seus proxectos, iba a ir á universidade, iba a facer non sei que, pois queda aí enganchada en Ferrol facéndose cargo desa nai e desa irmá coa fragilidade mental que teñen. E bueno, ese detalle da mandarina, ou dos chicles, ou do queique, o queimado, o recendo. É que moitas veces a memoria vai ligada tamén, non, a sensacións. Entón ela hai momentos onde ela recorda, non? Determinados sucesos da súa vida, e normalmente van ligados a olores, non? Ela asocia esa tarde en que o pai fala con ela, tal, a que estaban facendo, non? A nai estaba cociñando ese biscoito coa irmá, están ali, que se o forno, que se ponlle papel albal, que se máis calor, menos tal, non sei que. E o contraste, porque estas cousas tan dramáticas non suceden dentro da cotidianidade, non? Entón, ese contraste me interesaba moito. Igual que cando falan, cando as personaxes me gusta que mentres falen bailen, non? É dicir, que estean facendo outras cousas, e que o que fan se diga, non? Porque non sempre, ti cando falas con unha persoa non sempre é o que se di, o que expresas, o que estás facendo mentres o dis. O que estás facendo, o que non dis, o que, non? E todo ese tipo de cosas me gustaba que se reflectiran no texto. Bueno, ás veces mellor ou peor, pero con esa intención. Tamén recorda hai un momento que se mete, que se mete na ducha e co olor do champú recorda o primeiro mozo que tivo, porque era o champú que usaba tal, bueno, ese tipo de xogos, porque sí que se ve ao longo da novela pasan sucesos moi traumáticos ou moi, non? Na trama, pero tamén intentei un pouco reflectir a naturalidade do cotiá, non? Sí, bueno, moi realista nese sentido, non? Sí, e me gustaba tamén que ela ter unha heroína que pensase que ten que poñer lavadoras, ou que ten que... Porque son cousas que normalmente nas novelas non suceden, non? Os pensamentos son como moi profundos, as reflexións son moi tal, pero non sempre nos chegan así, non? No medio desas reflexións tamén pensamos que hai que facer de comer, ou que hai que atender, ou que... Te pensas que iso dos elementos sensoriais ven da túa etapa de poesía tamén, Sí, na poesía teño tendencia... É algo que eu creo que máis da miña escrita que sí, que hai intención en determinados momentos de darlle esa dimensión, porque me parece que como darlle unha dimensión, non, ao texto, pero que me pasa na poesía tamén, poden dicir por aí que sí. A novela é moi breve, aparentemente sinxela, porque realmente transcorre en 24 horas. Sí. E realmente está toda a montaxe da estrutura da novela está moi ben, porque realmente en esas 24 horas do periplo de Uxía, desde que recolle a irmá hasta o remate do incidente hospitalario, aínda que logo sí que pasa un tempo hasta as últimas escenas, pasa pois o que é eso, un salto, un mes ou así, pero toda a cronoloxía central son 24 horas, toda esa estrutura de que en 24 horas ya acontece todo eso, pero a vez contas toda a súa vida, contas a vida da irmá, contas a vida, te vas para atrás e contas a vida en flashback do que lle aconteceu. Bueno, me parece un encaixe destos de camariñas perfecto, porque para encaixar todo eso en tan pouco espazo, contar todo o pasado, definir tamén a todos os personaxes en escenas, como diste, moi puntuais, moitas veces moi traumáticas, o proceso de montaxe de toda esta estructura. Pois o proceso de montaxe eu creo que foi con Sica, que yo contei así con naturalidade e quedou un pouco alucinada. Houve un momento en que escribín o texto de distintas cores. Entonces
minimizaba o documento para ver claro, as polas cores e os cores flashbacks. claro, onde estaban no conxunto, non? O sea, quero dicir, coa novela toda onde se falaba da nai, onde se falaba do pai, onde se falaba para ver o equilibrio de que non fose todo. Bueno, hai cousas que hai un capítulo onde que é ese capítulo do Cake, non? Onde se fala da historia do pai, pero a historia da nai está como máis Repartida. outro tipo de tal, pois eso físicamente fíxeno así, o sea, para comprobar ese equilibrio de sí que me foi pedindo, sí que o texto me iba pedindo, porque ao fin son as circunstancias que explican despois moitas cousas, non? O feito de que vivan onde viven ou que por que morren os pais, con que está relacionado que morran, cal é o estigma da doenza mental, os prexuizos que nos temos, a precariedade, como van confluindo todas esas circunstancias e a van levando hacia a van encarreirando, non? A un punto que o mellor se tivera outro conxunto de circunstancias, aínda que fose ter unha doenza determinada, pois se trataba de outro xeito, non? Ou se canalizaba de outro xeito. Entón, bueno, pois esas outras historias paralelas pois tamén me ian pedindo a historia central, non? Está moi presente a cidade, Ferrol, Sí. hai moitísimas referencias, o Bar de Caranza, os Asteleiros Sí. e todo eso, parece que a cidade en moitos momentos casi determina dun xeito dramático a vida dos personaxes, porque Ferrol, bueno, todos sabemos que Ferrol en estes momentos é unha cidade un pouco que non sei como calificar a situación en decadencia, que non sei, é unha Non sei, xa hai tempo, non me acordo con que crise foi que me dicía unha compañeira que lle preguntaban, non? Que tal o do traballo e tal, dicía ela, eu desde que nací recordo sempre Ferrol en crise, entón tampouco vexo. No, pero a sensación de que ahora vas a Ferrol e hai moitas 80. rúas que están todos os baixos pechados, non hai nada, non tedes ningún Zara, a ver, por poñer un exemplo. No, Sei Zara parece, está en Narón. sei que parece unha parvada, pero cerraron hasta as tendas de Inditex no Sí. centro de Ferrol, é dicir, que é unha cidade que realmente está como medio morta. E parece que é moi determinante da situación dramática que viven todos os personaxes, que a cidade está con eles están coa cidade, parece que van unidos indisolublemente Sí. a acabar mal. Bueno, hai pequenos xogos cando ela está na estación de autobuses que di, non? Que a reconversión consistiu niso, en marchar traballar fora, non? Porque eu da miña tanda de compañeiros do instituto e tal, prácticamente non queda ninguén. Os que quedamos así, traballando en Coruña ou desplazándonos ou nalgún tipo de negocio familiar ou similar, pero a xente marchou, é unha cidade que perdeu moitísimos habitantes, e claro, ademais non é que non medre, que perde, é que as condicións de traballo nos estaleiros eran boas, había bons salarios, había tal, agora non. E agora non, claro, as subcontratas é outra historia. Botándolle un ollo a novela pola tarde que se comentaba ao empezar, pensei que un título ha caído tamén para a novela. O Run Run é fantástico, é o Run Run que ten a protagonista durante toda a novela na cabeza, e que ten o lector cando a lee, porque estás aí run, aquí vai pasar algo, aquí vai pasar algo, porque todo ten que conducir a que lle pase algo dramático, pero pensei que tampouco sería mal título violencia, porque falas dun montón de violencias, falas da violencia familiar no sentido, o legado do pai que lle fai a filla, que lle destroza a vida, decirlle, non, mira, ti tes que cuidar de tua nai e de tua irmá porque son frágiles, e lle destroza a vida a súa propia filla por facella responsable de dúas adultas que debían ser funcionais, a violencia machista nas relacións de parella, a protagonista Uxía ten unha relación co seu xefe que é moito maior que ela, unha relación totalmente desequilibrada e desigual, da que Uxía é consciente pero que se deixa levar aí nunha inercia, está aí atrapada, non sabe sair. Hai a violencia laboral, a precariedade laboral do traballo da propia Uxía,
a violencia laboral no sentido de que esos traballadores que estiveron traballando ali Sí. co asbesto cando se sabía que estaba prohibido, que producía cancro, que ninguén se preocupou por eles, non se traballaba nos barcos novos con asbestos, pero seguían troceando, desmontando barcos que estaban cheos de asbestos vellos para desguazalos. A violencia eso na súa relación de parella, a familiar, a laboral, a precariedade, que violencia sería un título, non unha violencia expresiva, que salte á vista, pero entre liñas hai unha cantidad que está moi vixente. Sí, vai un pouco como a lume lento, non? Non son esas violencias tan de repente Sí. tal. Bueno, algunha é bastante bueno, algunha é bastante gorda, non? Pero un pouco de como de tolerancia, como pouco a pouco se vai afacendo e vai meténdose nese xogo e consentindo determinadas cousas que se chegaran de repente serían moito máis visibles, non? E como ela se vai... E como están relacionadas unhas con outras. O feito de que ela estea precaria, de que teña outra persoa dependendo dela, de que necesite ese traballo, de que a relación sea co seu xefe, non, hai aí un entramado todo que vai un pouco ligado, non? E despois as relacións afectivas que poden ser caníbales, como digo, que son aí, terribles todas, os afectos todos son terribles, os escollidos e os dados. Sí. A pobreza. Entón, bueno, aí quería mostrar un pouco todas as caras, non? Igual que nos coidados, o complexo o vulnerable que se sinte cando é coidado e o vulnerable que é a persoa que coida, non? E o asfixiante que pode ser, ou como a canto ten que renunciar unha persoa por coidar, ou todo ese tipo de caras, non? Non romantizar ningunha das relacións, igual que os coidados institucionais, non? Do centro dela ou do hospital. Que eso é terrible. É terrible, sí. O do hospital é unha cousa terrorífica. Nese xurado que falei antes, había unha das membros do xurado que pertencía ao ámbito sanitario. E ela estaba convencida que esta novela escribira a alguén que traballaba na sanidade, porque toda a estea hospitalaria que é tal, no, eso ten que ser alguén que traballa no ámbito sanitario, porque están os protocolos, incluso que din os celadores, como lle fala ao médico a pobre rapaza cando está ingresada, ese ton aí paternalista de pobriña, tranquilízate que estás tola, que tal, eso ten que ser alguén do ámbito sanitario. Non eres do ámbito sanitario. No. Nin viviches unha experiencia desas. No, nada, non. Sí que consultei protocolos, incluso os protocolos de como se lles fala, e como se fan as contencións, cales se fan primeiro, como se fan, cantas persoas, como se lles fala, a distancia que se garda, ese tipo de cousas, sí que o consultei. Esa distancia do medo que dicen en algún momento da novela, que a médico non se me acerca, non? Está falando coa rapaza que pensa que ten un brote psicótico, mantén a distancia, esa distancia do medo da que falas, pero son unhas escenas terribles. Sí, é terrible, porque o non? E ás veces, sobre todo coas doenzas psiquiátricas, coas demencias dos vellos, hai determinadas doenzas que son máis propensas a infantilizar o doente, non? Como xa non rexe, digamos, pois rexe o outro, non? E hai unha deshumanización moi grande no trato, porque o fin, bueno, é o que vai reflexionando Aldara, non? Ao longo da novela, moitas veces, e a dignidade, onde queda a dignidade, non? Que logo no proceso de que avanza a novela hai un cambio de roles. Aldara pasa a ser Uxía e Uxía pasa a ser Aldara, unha pasa a ser... cambian os papéis. Sí. A coidada pasa a ser coidadora e a salvarlle casi a vida a súa irmá, e ao contrario, a coidadora é a que queda... Sí, porque claro, a idea tamén é que o fácil que é o atravesar o espello, sí. O fácil que é verse do outro lado, non? O mellor só necesitamos que se nos dean as circunstancias, non? Que che veñan mal dadas, non?
Isto que sempre parece que isto lle pasa aos outros, non? Isto é porque non Sí, sí. non sabe xestionar ou non sabe tal ou non pásalle ao outro, non che pasa a ti. Pero claro, Pásanos a todos. pásanos al a final. todos. Está quedándonos unha cousa terrible. Parece que a novela é terrorífica, un dramón. Pero non, a ver, a novela logo a vida sigue, é dicir, Sí, a vida sí. a vida continúa, hai un final moi fermoso en que dúas rapaces felices baixan en pijama á rúa. É dicir, que ten un final moi chulo. Eu si chega un momento que despois de todo o que lle acontece, pois supoño que desde o comezo da novela víase a través dos ollos dos demais, Sí. é dicir, de Nacho, a súa parella, Sí. que abusa dela nesa relación que ten, da súa irmá, é dicir, ela a figura da cuidadora, a precaria, as amigas que estudiaron unha carreira universitaria, Sí, se quedou ali da administrativa nun bufete en tal, pero logo ao final ela por fin Sí, vese como é, hai un cambio de foco, de perspectiva, xa non Sí. se ve a través do demais que se ve a través de si mesmo, e hai unha conversa nun bar Sí. con A mí esa conversa gustame moito. con Nacho, que cando ve hasta que está moi ben eso, o ve entrar, queda con él despois de todo o incidente, eran parella, tiñan esa relación totalmente desigual, desequilibrada, o ve entrar e ve o bello que é, e ve que non lle gusta, e se decata por fin de como realmente é, pois bueno, esa relación que tiña tan romantizada Sí, aí, vai aí como... Pero era tan baixo, non? Era, Sí. sí. era tan baixo, Era iba tan cargado de baixo, hombros, vais, está- aparece maior. Sí, está canjado, parece máis bello. Sí, Sí, bueno, que parece que aí ela se empeza a querer un pouco, empeza a ver de que moitos dos que a rodeaban, pois... Sí, hai aí un xogo cos cafés, non? Van tomando un café, van falando, non van falando. volve a ser presente dos cafés, que falan moito dos cafés, porque é o mismo que contabas Sí. antes, de estar facendo algo mentras falas. Sí, que normalmente ela- nas novelas sí. se poñen as liñas de diálogo e a xente non está facendo nada. Claro, falan como en plano, non? Sí, Sí, esa conversa a mí me gusta moito porque se pode ler, ti podes ler a conversa, o texto do que se din, máis ou menos sacar unha idea, non? Ou un tal. Pero se ti les o que están facendo ou están pensando, ou están, bueno, está pensando, porque sempre pensa ela, non sabemos o que pensa Nacho, vas sacando outras conclusións, o sea, podes sacar outras conclusións, non? E si que é unha conversa en que o mellor o lector ten que ler eses silencios, esas sutilezas, non? Esa cousa de, pois, ela chega antes, está esperando e pensa, sempre chega tarde, non? Entón, el chega e dille, levas moito esperando, e di, acabo de chegar. Claro, porque son as cousas, ela non vai coa personaxe dela o conflicto, non? Ele pasa toda a novela escapando do conflicto, entonces, pues, tampouco vai entrar directa no conflicto con ele. Entón, ese diálogo que teñen vai un pouco así, por ese lado do que se din e o que non se din, non? E o café dela, claro, xa está medio frío, entón el pide o morno para verse, non? Hai un xogo cos cafés que falan máis ca eles no que se din. sí, pero va en relación con todo o que decías antes, comer a Sí. mandarina, o chicle, Sí. o biscoito, poñer as lavadoras, é dicir, os personaxes Sí. sempre están facendo algo e coas súas expresións físicas ou coas accións que realizan móstranse dunha forma ou expresan uns sentimentos e en cambio verbalizan moitas veces todo o contrario. Sí, Que claro. eu creo que o facemos moitos. Sí, facemos no noso moito. día a día, decimos Claro, unhas é cousas e como- estamos pensando outra. Sí, ademais me gusta moito que isto xa o dixen algunha vez. Nesa conversa de parella hai ele está buscando unha confirmación dese seguinte café, non? A ver, pode haber máis cafés, non? Ela non acaba de... Claro, todos entendemos o que significa ese máis café. Claro, entón é o que dicía, é o que cando unha parella nun contexto así fala de a ver quen paga o seguinte café, se está falando de todo menos de café Sí. e de cartos, non? E hai outra conversa. Conversa. Entón ese tipo de conversa ou de situación era o que me gustaba a min intentar meter no texto, non? Porque a min como lectora me gusta moito que non me gusta que me expliquen, non? Entón me gusta moito cando leo que vaya este completando coas
pistas que che van dando, non? Coas cousas que tal, e que poidas chegar ti a como a acabar a historia, non? Logo hai unha escena, unha escena que se encontran os dous amantes, Nacho e Uxía, hai unha escena dun encontro sexual en un piso Un prestado. piso de Ucha. Sí, por un amigo del, Sí, un cliente que ten negocios inmobiliarios e lle deixa un piso. E hai unha escena de sexo que é terrorífica. Sí. Non por violenta, Non, No. non. É así unha escena que dá... Aí dá para falar, pois, do consentimento, do desexo, non? E da falta de comunicación, non sei, hai... Bueno, reflite moi ben como é a relación deles, non? E o desequilibrio total, non? É o que está pensando, sí. Bueno, menos mal que acabou rápido, algo así, sí. Non me acordo, sí. Sí. Eu teño aquí máis. Estamos destripando toda a novela, pero bueno. Pero bueno, paga pena moito lela, porque a pesar da súa brevedade, era o que decía antes, está como un licor destilado, decir, é moi breve, está coidadísima a lingua, non é un galego requintado e barroco aí que andivese a buscar uns diccionarios. Non, pero está limpa. Quen? Está limpa. O sea, que Pero bueno, unha lingua limpa. Lingua moi a palabra precisa, no momento preciso. Bueno, por son un pouco aí maniática para... Eso supoño que tamén é da poesía, non? Sí, esa precisión coas palabras e coas expresións. Sí, de que intentar non repetir as mesmas ideas ou as mesmas cousas, non? O sea, tentar dicilo ben e non andar dándolle voltas, non? Non sei, é como un traballo artesán tamén, non? Da escrita, sí. Pode ter que ver tamén co teu traballo profesional, eres traductora, é dicir, que tamén anda a traducción, sobre todo traductora xurídica. No, pero a traducción xurídica implica unha precisión absoluta coas palabras. Claro, non te podes ir do... Claro, unha sentenza é unha sentenza, un fallo é un fallo, uns feitos probados son uns feitos probados, unhas sentencias de dereito son unhas sentencias de dereito, é dicir, que ten que haber unha precisión na traducción. Sí, non tes a marxe de unha literaria. De unha traducción literaria, por exemplo, refirma que tamén seguramente na precisión aquí no emprego das palabras. Sí, eu creo que sí, que pode ser un pouco por iso e un pouco pola poesía, porque na poesía tamén tendo a facer cousas breves, como concretas, non? Non son de poemas longos, moi narrativos nese sentido. A decisión de, por exemplo, nos diálogos non poñer liña, a típica liña que lemos todos en las novelas de diálogo, que abre os diálogos e deixalo metido tamén na parte narrativa. De todas formas está feito fantásticamente, porque hai xente que non o sabe facer, a veces te lías e non sabes o que é diálogo e o que é narración ou que é a voz do narrador, pero aquí é moi preciso tamén. Claro, iso tamén, bueno, ás veces claro, o diálogo hai que sabelo, hai que facelo de forma que o que lee non se perda, non? O sea, quero dicir, hai que seguir as normas, digamos, ou tes que dar as claves para que o lector non se perda, porque cando te perdes aí falla algo. Nunha primeira escrita sí que tiña os guións, os incisos, bueno, todo tal. Pero a medida que ia escribindo e que ia tendo como máis dúbidas de entón se o verbo non é de decir, se o verbo tal, chegou un momento que dixen, pero se eu na poesía fago como quero, porque aquí non vou facer tamén como quero. Entón, nada, decidín quitar os guións e ser coherente coa escolla, non? Para os incisos de quen di e quen tal, pero fuxir da estrutura clásica, da estrutura clásica, tipográfica, de poñer o guión abrindo os diálogos. Se dá a circunstancia de que, bueno, Contos Gringos que publicamos hai pouco, de Lara do Pazo, procede en parte do traballo nun taller
sí, bueno, en este caso máster, no máster na Universidade de Iowa, famosísimo de literatura. Ti estiveches tamén nas residencias do Gallás con ese libro. Explica un pouco con esta novela, realmente. Sí, na residencia do Gallás estiven con esta. Bueno, explica un pouco o proceso nese proceso de escrita, de compartir o que escribes, de que opinen os compañeiros, de que opiña mellor o director do Obradoiro, que bueno, non é a típica escrita de que un se expón a escribir a novela solitariamente na súa casa, sen opinión e comentario de ninguén, e únicamente hasta que pon o punto final, e se ten uns lectores beta lle dá a novela para que opinen, e se non ten lectores beta, pois a manda o editor ou a manda un premio. Ese proceso de escrita compartida, por así decirlo, que non se sabe do habitual, aínda que agora comeza a ser bastante habitual. Sí, eu esta levei na residencia do Gallás, estaba Javier Peña dirixindo, esta residencia ten unha dinámica que son 10 escritores, e as novelas poden estar en distintos puntos de escrita, ou unha idea inicial, un proxecto inicial, ou ben xa rematada. Eu levei un proxecto xa rematado, non? Entón, o que se fai se comparten os proxectos cos outros compañeiros, ese debaten, ese diálogo un montón e tal. E a mí me parece super enriquecedor, porque non é só que teñas un lector que che testee o que ti estás facendo, senón que, ademais, podes ver como fan os demais, podes ver os procesos creativos dos outros, e podes compartir, incluso despois, non? O camiño que poden, o sea, con algúns sí, con outros non, claro, pero o camiño que poden levar eses textos. E a min a verdade é que me valeu de moito, me gustou moito a experiencia, e recomendo, claro, recomendo. Ti veches en conta o que opinaban ou pasaches absolutamente deles para facer o contrario? Non, despois da residencia fixenlle uns pequenos cambios, pero claro, despois colles o que che parece o que non, obviamente. Igual que se o das a un lector e de repente pois che resalta xusto o que a ti che encanta, pois non. O sea, é dicir, a decisión ao final é túa, e ti tes que ter tamén como un criterio do conxunto, non? Este criterio que é un pouco máis subxetivo, que che dá a ti, que queres que sexa así ou que isto se diga así, non? Que non quita que despois as contribucións que podes ter, neste caso os compañeiros do Obradoiro, son super enriquecedoras, porque é xente que tamén escribe, e que coa que despois tamén podes falar, que de feito se fai, sobre pois alguén que está nun proceso inicial e quere as tramas ou tal, entón se comparten ideas de como traballar a trama, como traballar o diálogo, cousas máis técnicas que non teñen o mellor que ver cunha novela en concreto, non? E aí compartiches, no Gallás tiveches con Cintia? Non. Con Cintia, non? Non, ela é de outra tanda, sí. Que Cintia é unha novela que publicamos agora, son como Glaciares os barcos, que tamén vende un... Bueno, sí. Foi ese proceso, e o de Lara foi en agua, pero bueno, agora hai moita xente que vai a ese tipo unha residencia. Despois hai outras que son de ir a San Simón e ir a escribir, non tes... Sí, bueno, pero tamén se comparte. Compartes... se queres ou non queres. Claro, é dicir, no mesmo momento hai outros escritores, pero non hai un director ou alguén que... Non hai Sí, un protocolo pautado de que hai que reunirse, falar e compartir. Para compartir os proxectos antes ou tal. Bueno, levamos 45 minutos de parladoiro. Se queredes preguntar, comentar algo, hai moitos autores coñecidos, alguén quere preguntar, comentar algo, aproveitade. Xa debullamos bastante a novela. Sí. O mellor demais para os que non a leron. Aí vai Noeli. Veña. Ana e máis eu xa falamos un pouquiño do cambio, non? De escribir un poemario, un libro de poesía, unha obra de narrativa, non? Pero penso que era a tua primeira novela, non? Que igual podías falar un pouquiño de como autora, como sentiches ese cambio, non? Os diferentes códigos,
que manexache, así como foi enfrontarse a construir unha personaxe, porque claro, nos poemas non é unha construción de personaxes como tal, non? Entón, esa é a pregunta. Pois foi un pouco como empezar de cero, porque eu tiña esta idea que tamén era como un run que non se me ia, entón tamén é un pouco como teño que sentarme a facelo porque en ese sentido para min foi como unha experimentación. Non quero dicir que a novela sexa experimental porque non o é, pero para min sí, porque nunca fixera narrativa. Entón foi un pouco como atentas. Sí que é certo que fixen un primeiro borrador relativamente rápido para o que son eu. Pero despois tive moitas reescritas, moitísimas. E o tomei tamén como un proceso, é dicir, non como teño que ter a novela, ou quero ter unha novela, ou quero, non, senón que pasa se narro en presente, non en pasado? Que pasa se esta personaxe, pois, o sea, que pasa con este narrador ou con este outro, e como soa o texto se fago así ou se fago deste xeito. Entón non tiven perda ninguna en volver collelo e volvero escribir, porque o tomei un pouco así, como unha experimentación miña, non? En ese sentido, eu creo que o primeiro borrador foi así como, buah, escribí unha novela. Sí. E despois sí que medrou moito, o sea, cambiou moito, non? Nas reescritas. Das que non me arrepento por iso, porque un pouco como coller músculo. Sen presa, por iso tamén me levou tamén moito tempo, porque non... Pero a mí me gusta facelo así, porque non teño a necesidade de, pois, teño que sacar xa ou non. Despois a ver que pasa, non? E bueno, estou moi contenta. Xa, independentemente do tal, non? O feito de facela, de poñerte e tal, é moi satisfactorio. Alguna cuestión ou cousa máis queres preguntar? Bueno, a ver, falo un pouco. Que? Falo eu un pouco. A ver, fala, Alex. Nada, bueno, xa sabedes máis ou menos a miña opinión, non? Sobre a novela. Enhoraboa a Ana e enhoraboa a ti tamén. Cando a leín, pareceume unha... Porque a min, eu, non sei, doulle moita importancia o como máis que o que, non? É dicir, como está escrita a novela. A min pareceume unha novela, joder, así con unha literatura de altura, con moita personalidade, non? Con unha personalidade propia, non? E despois que iba a dicir? Era o tema este... bueno, e despois tamén pensei que é unha novela que creo que xa eu comentei a Ana, que eu creo que só pode ser escrita por unha muller. Eu cando a leía tal, e dicía, aquí hai, é dicir, ten unha serie de detalles de sensibilidade literaria que eu creo que a maioría dos homes non chega, non? Entón eu, por exemplo, un detalle que conforme a lía, que me fixa de pais, ademais, moita graza, foi nun momento que non sei se era, bueno, se era Uxía ou Aldar, eu creo que Uxía, que estaba no tendal da roupa, sí. Non? Sí, entón aí no tendal da roupa, ela, mentres falaba por teléfono, sí. Non, co móvil, ela ia tocando a roupa, sí. A ver se estaba húmida ou non, sí, non? A min fíxome moita gracia porque iso mesmo pasa na miña casa. É dicir, nós temos ali o tendal da roupa e normalmente estamos, imos ali a falar por teléfono tal, co móvil, e cando falo eu, está ali a roupa colgada, eu en ningún momento toco aquela roupa. Entón, a miña muller, cando fala, sí que vexo, non, como está tocando, e fíxome moita graza ese detalle, non? E eu creo que unha novela que eu, por exemplo, decía, ten esa, non, ten algo especial, non, ten así ese anxo, ese algo especial, que eu creo que a maioría dun escritor, non, un escritor home, non, que eu creo que non sería capaz de facela. Ou polo menos eu non. Non sei, creo que no premio tamén pensaron que era unha muller, non?
Eu tiña claro que... A ver, é moi difícil de Bueno, diferenciar. muller, enfermeira, Ferrol, eu non sei como non No. chamaches a medos. Sí, no, porque Medos, bueno, pero Medos sí que ten algo de narrativa. A ver, a veces é moi difícil de diferenciar, pero eu creo que en esta eu creo que tiñamos claro, pode decir Noelia, que era unha muller, por esos detalles, que non son de escritores, son de cousas que facemos que non facemos os homes e que fan as mulleres. É dicir, unha muller pode estar falando polo móvil nunha cociña e ve algo mal colocado ou manchado e a vez que fala polo móvil o arranxa. Un home, eu, seguro que moitos dos que estamos aquí, nin se nos ocurre, estamos atendendo a conversa. Sensoriais, é dicir, hai certos detalles sensoriais que únicamente eu creo que está na sensibilidade feminina. É dicir, Logo, por non, exemplo, en principio... A escena de sexo da que falaba antes está escrita por unha muller, é dicir, que veías e decías, coño, é a cabeza dunha muller, non me imaginaba un autor. Bueno, porque por so algúns pensa ela, por algúns non? Entón ti vas acompañando a ela. Pero a forma de como está narrada, logo todos os elementos esos que falamos, os olores, a mandarina, os chicles. Sí, hai pequenos detalles que sí, pero bueno, nalgún xurado que eu teño estado, presurábamos os 5 de que era unha muller, abrimos a plica era un home, é dicir, que hai xente que se disfraza moi Carmen Molas, hai moitas pola vida adiante, é dicir, que se disfrazan moi Antes de vir aquí eu estaba vendo se estaba a roupa seca falando con o móvil. Sí, vale, pero mira, Non sei se o levaría escrita, non sei se o levaría escrita, ese momento. Pero si o estaba facendo. O faz a muller por un proceso de imitación porque yo viches facer a túa parella moitas veces, non o sei. Eu son o encargado de encender a roupa. Porque te toca a ti, vale. Pero non sei se escribirei sobre eso. Pero sí, Claro, sí que falo. Eses detalles que aparecesen na novela, pois como cando ela pensa teño todo para facer mañá a comida ou teño, Sí. non, porque son cousas que normalmente non saen, non? É como O das comidas sí que o pensa moito Xía, de que vai Sí, preparar de ela comer mañá, o que lle vai de comer a irmá, porque a irmá cousas. come as cousas separadas por cores. Claro. Unha persoa un pouco Entón, especial sí. para comer e sempre lle andan dando voltas o que vai facer de comer. Claro, e hai un momento tamén que ela pensa se deixou a roupa metida na lavadora ou non, porque iso despois vai cheirar ou bueno, Sí. ese tipo de cousas que normalmente non aparecen nas novelas. A mí me gustaba que aparecesen, non? Que se vise esa parte invisible, ademais tratando o tema dos coidados e esa carga mental que ten ela, se ve tamén niso, non? E que ás veces as novelas parece que transcorren eso, igual que en plano, pues, no, como noutra dimensión de Sí, que non está o pensamento día a e tal, día. non? E que non e me gustaba un pouco xogar con esa cotidianidade. E logo o ton paternalista con que fala todo o mundo con Uxía. Sexa Sí. quen sexa, a parella, o xefe, calquera dos outros personaxes fala. Sí. Nos olvidamos da figura dos padriños, que me olvidei de destacar que é un elemento moi Esperanzador. galego nese sentido, o papel familiar que teñen os padriños, o padriño e a madriña en todas as familias. Neste caso desaparecen os pais e os padriños son un pouco as figuras paternas. Sí, é a figura así como de apego que Como teñen, de apego non? que lles queda a De elas. feito, hai tamén detalles que pois mandalles A comida, caldo, non? caldo, Nun sí. bote de cristal porque sabe que a outra en plástico non o come, tal, bueno, eses pequenos afectos que van neses coidados máis, non? Pequenos, pero que contan, non? Sí, que son relevantes, os pequenos Sí. detalles. Sí. Algúnha cuestión ou pregunta máis? Ou damos por rematado? Unha curiosidade final. Que sen dúbida moitas veces collemos un libro polo título, non? E este título é moi bo título. Que tamén é unha violencia, non? Un run run aquí tamén Sí, ten este está aí. xogo de violencia. O título apareceu durante a escrita porque hai autoras que teñen o título moi claro ao principio, que o título aparece logo ao final da novela, durante o proceso, cando apareceu este run run como título. Pois apareceu non apareceu ao principio. Ao principio non me acordo como lle chamei o primeiro nome que tivo o arquivo, non pensando que fose o título da novela, pero si do arquivo do texto era algo como murmurio. Porque eu quería xogar con dúas cousas. Unha, o ruído, non? Que ela ten na cabeza, e tamén
coa acepción máis de bisbillotar, non? A portuguesa, o sea, máis do que din, non? Os outros. En algún momento cheguei a ese run run e cando cheguei á palabra souben que non, que tiña que ser ese. A Marcos tamén lle gustou, por eso non tiven problema, non? Porque podía ser que despois os títulos eran pa... non. Ainda que se son castelanismo, deixei non hai. Pero non é un castelanismo. Sí, é un castelanismo, en galego sería zunzún ou sí, calquera. pero en portugués tamén se di run run, en catalán tamén se di Por run influencia run. do castelán, en Cataluña tamén. Ves as etimoloxías, cousa que busquei nos diccionarios de portugués e de catalán, eu tamén. vendo onomatopeico. Non é tan matopeico como crees. Ui, xa verás, vai acabar entrando. Hai quen din que incluso vendo... Vai acabar entrando no dicionario, xa vin cousas máis No, sí, raras bueno, entrar, pero que é moi definitorio o empregamos todos no día a día, Sí. non pasa nada por meter Bueno, un castelanismo, no, é moi... pero no, ademais eu é non moi vexo como un expresivo, dis castelanismo. eu penso no das abellas. Non Sí. pensas neste run run que tes na cabeza, lle das unha acepción máis de un son pero externo Sí, a ti, bueno, non o que tes ti na cabeza. O run run é o run run, o ten unha cabeza un. Sí. E o zunzún non, o zunzún é externo. Sí. Por eso en ningún momento tampouco... E despois, claro, hai un xogo durante toda a novela, Novela. non? Que hai ruidos sempre, menos no momento en que Uxía está no hospital, aí faise un silencio, non? Cando entra ese narrador cámara, hai silencio. O resto do tempo hai sempre un ruido. Sí, en distintas formas e tal. E o título é iso, a min eu non lle vin mal. No, o título... encantado, teño zona de cambiar os títulos, coño. No, pero bueno, é o típico que se di, non? De, pois na editorial... É que eu son moi por malo algún tipo poñendo de títulos, cousa- non sei, eu teño 30 libros publicados e dos 30 libros o título meu debe ser un. Os outros 29 os puso un editor, fundamentalmente Manolo Bragado, serais moitas veces porque me dicía que ese título que tes é un puñetero desastre e me daban opcións. Eu non tiña problema porque era un desastre. Cústame moitísimo, en cambio este eu creo que é mallao, é definitorio da novela, da circunstancia da protagonista, non hai nada que o defina mellor. É unha expresión que todos entendemos perfectamente. Se pos zunzún non se entendería, é dicir, pensarías nunha abella. Nas abellas. E o run run é o interno, o zunzún eu creo que o externo. A min me gustou desde o comezo, non é moi expresivo, moi potente. E logo eso, a foto do edificio rosa. Eu cando estaba lendo a novela no xurado e fala deste edificio, dixen, coño, a ver se gaña. Esa pensaba na imaxe da cuberta, porque, en fin, bueno, é un edificio mítico de Caranza, que eu coñecí nos 80, cando eso era, bueno, como Beirut, territorio comanche, era difícil e complicado entrar ali, porque había moita violencia, moita droga e todo eso, pero, en fin, eu teño entrado en ese edificio que arquitectónicamente é un edificio extraordinario dun grupo de arquitectos holandeses, os mesmos que diseñaron as casas da Fenosa aquí en Vigo, que é outro prodixio de arquitectura. O malo que precarizouse ese edificio, estigmatizouse pola xente que se foron vivendas sociais, pola xente que se alosou neles, pero realmente arquitectónicamente son edificios moi ben pensados. Se algún día tedes a oportunidade de entrar nun piso da Fenosa, calquera de nós pagaría por vivir nun piso da Fenosa, porque son extraordinarios. Ao mellor non pensados moito para a xente que realosaron, porque son casi pisos europeos, para holandeses, non para nós, pola división e por como están configurados, pero bueno, un edificio totémico de Caranza, de todo o mundo que coñeza Ferrol. Caranza é este edificio. É moi emblemático, se edita varias veces na novela, penso que ademais quedou unha cuberta moi potente, moi ferrolá en ese sentido. Sí. Eu creo eso, que é moi chamativa. Eu non digo o libro, espero lelo, vale? Pero a coberta a capa é super maravillosa. Pois é unha foto do meu compañero editorial feita con móvil. Iba un día a Ferrol a facer unha xestión e dixen, leva a cámara e para en Caranza e hai un edificio rosa tremebundo que ves ali, sácalle unhas fotos. E olvidouse de levar a cámara e sacoulle fotos co móvil, que estaba medio así, pero logo a nosa diseñadora Jaya tratouna digitalmente e a mellorou e tal, pero bueno, ademais eu creo que incluso o brutalismo o brutalismo do edificio non na parte rosa das vivendas, sino na parte esta que é unha especie de
Son as ramplas. Unha rampla helicoidal que é pero edificio que é moi brutalista, pois tamén vai ben co run run. É que o edificio originalmente non era rosa, foi creo que algo de humidades ou algunha cousa que houbo, entón decidiron os veciños porque inicialmente era todo formigón vista, era moi brutalista o edificio. Bueno, pero que tamén vai ben co... Despois son 3 edificios, non? Fan como unha praza no centro, ten como un pequeno anfiteatro, está pensado, tiña zonas comuns para que os veciños fixeran festas, reunións, cousas así, que creo que porque eu lin artigos, non? Algún veciño puxo tipo invernadero ali, pon as plantas e cousas desas. Incluso tiña deseñado para a zona comercial, por eso o ascensor non para en todas as plantas, para que a xente tivera que parar na planta onde estaban os comercios, pero non todo se levou a cabo, porque de feito hai artigos que falan como da idea dos arquitectos, non, no deseño, e como despois a xente que vive no edificio se apropia desa... Se apropia dos deseños e os vive. E as rampas esas estiveron pechadas moito tempo. Sí, por perigosas. Houbo hasta carreras de motos. É un pouco conectado con todo isto que ia che preguntar, non? Porque é unha parte da novela tamén como moi importante é que está falando, non, da clase obreira e de como da precariedade, de como se viven iso comunidades, etcétera, etcétera. Se pensas que iso falta un pouco ás veces na literatura e sobre todo se falta dun xeito pois que a xente, pois mesmo de antes, non? Igual que a xente colla roupa e pensa que comer, pois tamén tes pois un baño con mofo e unha fiestra que pecha mal. Entón, non sei, se pensas que isto tamén falta e que ás veces, cando se escribe, pois da clase obreira, escribes así como unha forma épica e extraordinaria. Sí, un pouco como romántica, non? Sí. Porque ou ben ese é o foco, é dicir, o foco está pero non o trasfondo, non? O sea, ou a novela vai exactamente de un punto en concreto da vida desas personaxes, ou non sae de fondo un piso normal ou unha vida normal, non? E tamén me parece que, polo menos eu non quería caer niso no tratamento da doenza mental. Non quería romantizar eses coidados, nin quería que a relación entre as irmás reflectise un pouco a complexidade das relacións, non? Igual que con el, co xefe e tal, que non fose nin tan bon nin tan malo, a pesar de que el me saiu bastante tal, pero que houvese máis caras, non? O sea, porque lendo é como realista, non? Non é como cando xentes que fixeron como unha visión turística dun piso de protección oficial. Sí. É como, pois sí, efectivamente, así como vive a xente. Claro, un pouco como vivimos todos, non? Ou esa era a idea, non? E cal é a diferencia, que tipo de persoa vive no adosado de fora, que tipo de persoa vive no edificio do barrio con peor zona, non? Da cidade, que tipo de vida levan ali, e que tipo de vida levan noutro sitio, non? Ou quen ten en propiedade ese piso de hucha revalorizado porque é de hucha no centro de Ferrol, non? Un pouco xogar a iso cos espazos e coa cidade, claro. Igual que as outras marcas, que hai unha cousa que a mí me gusta moito, que é na relación que ela ten con Nacho, que hai un momento en que ela di que aínda que el deixe a muller non teñen nada que facer, non? Porque ele é un neno ben e a ela olenlle as mans a lixivia. Entón son estas cousas de efectivamente é unha marca de clase, non? Ou que, cando por que che olen as mans a lixivia? Porque ti limpas, non? E por que non che olen? Ou porque quen non limpa ou quen limpa ou quen, non? Ese tipo de xogos me gustaban metelos aí.
Pode que se chame Nacho tamén é ferrolano, non? Sí. Sí, eso foi así a miña pequena vinganza. Vou sentar eu cadra como editor. Hai demasiadas vivendas unifamiliares na literatura galega e poucas vivendas sociais. En xeral. Moi pouco. É sorprendente o pouco que temas que trata Ana na novela. Nos na editorial recibimos unha cantidade inxente de novelas, se reciben nos premios, hai temas que se empezan a tratar agora sobre todo autoras novas que están publicando con nós, en outras editoras, pero que si siga habendo unha lousa, vamos a decirlo así, do pasado. A ver, non podes ter, non sei, é un decir, 20 ou 30 anos, ser un escritor que escribes en lingua galega, contar unha historia da Guerra Civil. Eu creo que deberías estar contando a túa vida, a túa precariedade, a situación, a vivenda, todos os problemas, as relacións de hoxendía, como son, onde van, que fan e todo eso. Eu recibo moitas novelas que ollan cara ao pasado, e moitas veces incluso cunha ollada neoruralista que non a veces é acorde co tempo, porque non é o rural que hai hoxendía. O seu rural ese que ten algunha xente romantizada non existe. Hai un rural de rapaces que están en Instagram, que son youtubers, que collen todos os coches ao fin de semana e se desplazan 100 km para ir unha rave de música electrónica, todo eso. Eso sorprendentemente non o ves polo menos nos orixinais que eu leo que nos chegan a editorial, non o ves. En cambio, siga habendo unha imaxe todavía do rural. É que parece que é como un código do que é literaturabilizable. No. Literatura? Do que se pode facer literatura. Sí. É dicir, ti pensas, vou facer unha novela rosa e parece que ten que transcorrer en Nova York ou en París, ou non? Sí. Entón, o feito de usar o que tes ou a realidade en sí, ao final, o sea, isto fai que ao final, pois eso, que a visión que teñas do rural é a que che chega a través diso. É como o noir galego ou tal, non? Pois que e ao final, sí, evoluciona e cambia, pero sigue habendo un guarda civil, un cura, non? O sea, hai unhas cousas que quedan como establecidas. É un pouco en conexión con isto, eu aquí facendo a entrevista. Venga. Que conste que eu entonoume a culpa, eu sempre que escribín ollei cara ao pasado, e non para o presente, porque supoño que tamén é moi difícil ter a distancia ao mellor para contar o que está pasando ao teu arredor. Eso me parece moi complexo. Escribir unha novela histórica, pois non pasa nada, tampouco é que non todo o mundo vai ter que escribir. Pero efectivamente hai momentos en que, o sea, hai temas que son moito máis, que se tratan moitísimo máis. Sí, de todo. Era o que te ia a preguntar, como escritora que escribe de Ferrol, ti pensas que, por exemplo, Ferrol é un escenario. Porque no. Creo que esta primeira novela que leo que pasa en Ferrol, sí, así nun entorno obreiro actual. Pensas que, claro, igual que dicías antes, non? Que o rural é como o non sei que palabra dixete, literaturizable. Bueno, fantástica, pero non consigo. Sí. Crees tamén que hai como un fallo, non? De que ao final, cando escribimos das cidades, como que nos falta un pouco escribir pois das cidades, pois desde esta perspectiva de pois o barrio obreiro, é decir, que non sexa pois o Santiago Cultureta ou un asesinato en Vigo ou... Claro, non sei se nos estou explicando. Sí, eu creo que ao final se van asumindo uns roles para os espazos, o sea, quero dicir que sí, que non sei, saberaste mellor, pero a maioría das novelas negras son de Vigo, o sea, están en Vigo, ¿no? O sea, situadas en Vigo. Santiago tamén. Santiago, sí. Pero, por exemplo, en Santiago, eu son de Santiago. Eu un Santiago ultra cultureta literario que non é Santiago, non que eu medrei, vamos. Claro, pero que o mellor tes aí a novela. É un pouco parque temático, pois xa sabes, a novela esa. O mellor tes aí a novela, Raquel. Sí, escribindo aí. Eu a verdade é que escollín facela en Ferrol por unha cuestión práctica, porque de feito non está nomeada, só aparece nomeada a Avenida das Pías polo subterráneo que atravesa, que une Caranza. Bueno, agora creo que coa remodelación hasta que fixeron xa non está, que unía Caranza co polígono da Gándara, o sea, coa parte alta do polígono da Gándara. Foi unha cuestión de non complicarme a vida, porque
como ademais era unha experimentación para mí, polo menos controlar algo. Un espazo coñecido. Claro, non vou poñerme aquí. É como os pisos e tal. Nun club de lectura me dixo unha rapaza: eu estaba lendo o libro, tiñen que ler o meu home, e dixenlle, pero mira, Este é mi piso. é o noso piso. E sí que era o seu piso. No, claro, eu o piso que tiña de referencia era na mesma torre, un 12, eles acababan de comprar un sexto. Entón, claro, as vistas eran moi parecidas, sí que é certo que os pisos de Caranza son todos iguais. Entón, claro, escollín ese piso que coñecía para non ter incongruencias destas de sale da cociña e ve o salón e despois sale da cociña e non se ten que atravesar 5 corredores para chegar ao salón, non? E a cidade igual. E non a nomeei porque non me parecía necesario, me gustaba que xogar con isto de que podía ser calquera barrio obreiro dunha cidade, non? Que podía ser a Sagrada de Coruña, o sea, que a xente que o recoñecese, pero que non o recoñecese, que poidese sentir a familiaridade de, pois, o correspondente, porque todas as cidades teñen barrios pois así, non? Mais ou que, polo menos neste caso, que nos 80 foron territorio comanche. Sí. Entón, fíxeno así por iso. Pero sí que é certo que, igual que esa idea de, pois eu nunca vi nunha novela que mirase, que arrimase a cara ao calcetín a ver se seguía frío, se estaba frío ou húmido, non? Pois un pouco tamén con esa idea de que pode estar, o sea, que as protas do meu libro poden vivir nun piso de Caranza, que non teñen porque o sea, que non é unha novela de ricos, non? Ou como cando ves unha serie que todos teñen uns pisazos, non? Ou de repente estas pelis que están precarias e viven en Madrid nun piso de teitos altos e non sei que e tal, que diste, imposible, non? Pois un pouco así, pero sí que é certo que hai moitas cidades e vilas que non son territorio literario. Unha curiosidade con respecto das residencias literarias, non? Que falaba antes Marcos e tal. Ti crees que se non chegas a pasar por esas residencias, Run sería distinto? Dicir, influiu de alguma maneira pasar por aí para no proceso de escrita, sabes? Para dicir, bueno, ostra, pois podo tirar máis por aquí ou Si reescribín estando ali nunha residencia? Non, porque na residencia do Gaiás prácticamente todo o tempo está ocupado en compartir, é como un obradoiro, digamos. Entón, tes algunha sesión do teu propio texto en que falas tal, pero tamén tes sesións dos outros ou de lecturas, porque se levan lecturas paralelas, outros textos que ti, bueno, cada un leva o propio texto de creación e unha lectura paralela. Entón, nesas lecturas paralelas pois se comentan cousas, pois inquedanzas que pode ter cada un, non? Pois eu estou atrancada aquí nos diálogos, ou eu me preocupa as tramas, ou me preocupa, entón se usan esas lecturas tamén como para analizar, pois mira, aquí ela resolve así, ou fai, para facer unha lectura como máis crítica ou buscando técnica, non? Sí, o sea, o que pasa? Que eu xa levaba completamente escrita, entón non cambiou a historia, non cambiou o que pasa, non cambiou nada. Cambiou o xeito de contar determinada información nalgún capítulo. Cambiei punto de vista de... É dicir, que merece a pena, non? Para min sí, porque a mí me parece, ademais, moi interesante. Eu creo que, aínda que despois ti fagas o que queres, non? É dicir, o texto é teu e ti vas facer o que queres, me parece interesante saber... A opinión dos demais, ou así... Sí, pero xa non só a opinión, a técnica, a parte técnica. Saber, pois,
un pouco como a arquitectura do texto, non? E despois ti decides que tipo de casa queres facer, pero saber un pouco claro, Javier para eso é moi cuadriculado para as estruturas, por exemplo, e os outros escritores que comparten contigo, pois podes topar, de repente, un maniático das estruturas que lle encontra que atúa tal, ou un maniático ou un poeta, ou un tal, que ven cousas distintas, non? Entonces, como aprendizaxe me parece moi interesante. Sí. Pois rematamos, son as 9:15, unha boa hora. Moitas grazas a todas e a todos por acompañarnos. Se queres levar o libro dedicado, aquí tedes a Ana. Sí, non demos as gracias. E non demos as gracias a Cartabón por acollernos, perdón, como sempre.